Buenos días, bos días, cando digades. Vale. Bueno, pois moitas gracias por acompañarnos nesta conferencia de prensa na que imos anunciar os principais asuntos que tratamos na Xunta de Goberno desta semana. E acabamos de aprobar un total de 5,5 millóns de euros en concreto. Aprobamos o convenio de Concello de Poio no marco da nosa solución tecnolóxica de xestión do padrón municipal. Aprobamos preto de 500.000 euros para a cooperación dos concellos no marco do Plan máis Provincia e máis de 5,1 millón de euros para consolidar a nosa aposta polas infraestructuras viarias de titularidade provincial. Empezamos con novas tecnoloxías de padrón municipal e hoxe aprobamos o convenio co Concello de Poio co fin de que se adira ao servizo de implantación, uso e soporte da nosa solución tecnolóxica para o padrón municipal. Trátase dun servizo que adxudicamos a comezos deste ano dentro da Oficina Tecnolóxica de Asistencia aos Concellos cun orzamento de 360.000 euros, pero a verdadeira noticia non é esa, que tamén, senón que neste momento xa son 55 os concellos adheridos a esta medida destinada a municipios de menos de 50.000 habitantes. A través desta ferramenta axudaremoslle durante un máximo de 5 anos e seguimos dispoñibles a todos os concellos que o queiran solicitar, aínda que xa quedan moi poucos. Así que, unha vez máis, temos que alegrarnos da nosa xestión e da enorme resposta por parte dos concellos a todas as novidades que poñemos en marcha no marco desta OTAC. Queremos unha provincia eficiente, moderna e que ofreza servicios de calidade á cidadanía. E, ademais, temos os investimentos no Plan máis Provincia. E esta semana temos 500.000 euros para afrontar 65.000 euros para Bueu na segunda fase das obras da sala de interpretación do Bueu romano, 237.000 euros a Cuntis para mellorar o firme de varias vías municipais. E isto se une no reparto de 85 millóns de euros cos que conta este plan, que é unha peza vital para que a nosa provincia siga mellorando con total autonomía dos concellos para que fagan realidade as súas prioridades. Nunca, xa máis, se invertiu tanto na provincia como fai a Diputación de Luís López. En canto ás estradas provinciais, a diferentes proxectos, 5 millóns de euros para as estradas provinciais. En primer lugar, falamos de dous proxectos en estradas concretas que acabamos de adxudicar. En Meaño, humanización a Rúa Campo da Feira, na contorna da Casa Consistorial, por preto de 420.000 euros. Imos reorganizar esta zona para que recupere a súa funcionalidade como extensión do Campo da Feira, fomentando a convivencia e repartindo de maneira equitativa o espazo público. En a Caniza, melloraremos a seguridade viaria, reforzaremos o firme e sujetaremos cunetas na estrada entre a Franqueira e Cebreiro por 243.000 euros. Neste caso, o que imos facer é ampliar a plataforma, mellorar as drenaxes e a seguridade nas zonas de ensanche e tamén executar unha cuneta en V para mellorar a drenaxe e evitar a acumulación de augas no firme. E, ademais, en canto aos investimentos no Concello, temos acordo marco de conservación das estradas. E aquí podemos falar de que hemos aprobado a adxudicación dos contratos de 2 lotes do Acordo Marco de Obras de Conservación de Firmes na red viaria da Diputación que ascende a 4,4 millóns de euros. Trátase de 6 lotes para dar servicios ás estradas provinciais de todos os concellos da provincia. Con eles, imos afrontar obras de reparación para mellora de seguridade viaria nas seguintes vías. Lote 1, cun investimento de 650.000 euros, imos a cometer melloras en estradas provinciais de Vila de Cruces, Agolada, Lalín, Rodeiro e Dozón. Lote 2, con preto de 900.000 euros, impulsaremos obras en Silleda, a Estrada, Forcarei, Caldas de Reis e Cuntis. Lote 3, dotado con 650.000 euros, melloraránse as estradas de Barro, Poio, Caldas de Reis, Portas, Cambados, Ogrove, San Senso, Meaño, Meis, Ribadumia, Vila García de Arousa, Vilanova de Arousa e a Illa de Arousa. O lote 4, con 900.000 euros, abrangue os concellos de Pontevedra, Vilaboa, Pontecaldela, Salama, Cerdedo, Cotobade, Barro, Poio, Cangas de Morrazo, Marín, Moaña, Bueu, Pazos de Borbén, Redondela, Sotomayor, Moraña e Campo Lameiro. O lote 5, con máis de 700.000 euros, destínase a estradas dos concellos de Salceda de Caselas, Ponteareas, Salvaterra de Miño, As Neves, Mondariza, Caniza, Covelo, Crecente, Pazos de Borbén e, finalmente, o lote 6, con outros preto de 700.000 euros, irán a concellos como Vigo, Bayona, Porriño, Mos, Tui, Tomiño e Rosal. Así que, unha semana máis, damos conta de recursos para a mellora das estradas da provincia, vías fundamentais para a vertebración do noso territorio e, ademais, que isto forma parte dese valor extra que levamos invertido neste tempo, nestes 3 anos,
80 millóns de euros. O noso objetivo é garantir que os 1.700 kilómetros de infraestructuras da Diputación de Pontevedra estén en condicións aceitadas de seguridade e avanzar así na mellora da calidade de vida dos nosos veciños. Polo tanto, a Diputación non para, a Diputación sigue traballando pola provincia. Non sei se tedes algunha pregunta disto ou outro tema. Con respecto a este tema da reposición de firmes nos distintos lotes, inclúense son todos os concellos da provincia? Non son todos, pero son a grande maioría, sí. Eu queria decidir tamén unha valoración desde o punto de vista provincial un pouco da xestión e da crise que hai da auga neste verán, con seca en moitos sitios, moitos concellos. Esta deputación colaborou con varios planes relacionados coa auga nos últimos meses, entón queria pedir un pouco unha valoración, se teñen constancia de que algunhas comunidades están sufrindo por este problema, se están un pouco de acordo con como se está levando a situación, ou se optarían por alguna... Bueno, eu teño que dicir que, o primeiro, temos que pedir moitísima prudencia a todos os usuarios de auga. Creo que é importante que fagan un uso responsable do auga en todas as situacións, e estamos vendo que non sempre é así. Todos os concellos que fagan tamén as súas funcións, e creo que o que presentou a Xunta de Galicia recentemente de falar de un investimento para 25 embalses, se non me equivoco, para que asegurar ou garantir os recursos como a auga, creo que é algo importante. A Diputación está sempre, aínda que non ten responsabilidade directa neste ámbito, está sempre a carón dos concellos, e aqueles concellos que queiran facer calquer tipo de obra neste senso van contar seguro coa financiación e co apoio da Diputación de Pontevedra, pero, dende logo, o que sí é que abrir unha reflexión global de que estamos en Galicia a ter problemas de auga. Iso ten que facernos reflectir sobre que queremos e como podemos solucionar isto. E creo que vai, primeiro, a vía das administracións responsables, que son concellos e Xunta, avanzar nas obras necesarias para garantilo, e despois hai que pôr tamén o foco nos usuarios que teñen que facer un uso responsable da auga, que non é sempre así. Moitísimas gracias.